Ben, bos días, imos comezar a sesión, esta primeira sesión. Agradezo moito a organización que me convidase a colaborar, aínda que sexa nesta medida, nesta xornada que para min, como decía Ramón Villares, pues, ten resonancias afectivas importantes, que me parece que nos ofrece un programa altamente estimulante no plano intelectual, co cal espero que sexa pois, un día intenso e completo. E vou ir ao gran directamente, mágoa que Pepe non nos acompaña, acaba de chegar de Vigo e ten que, en fin, ir ao baño e esas cousas. Chus, que xa me coñece, sabe que vou ser implacable co tempo, e, polo tanto, Pepe pois, tamén será implacable co tempo, aínda que ele non o saiba. Tendes nas carpetas uns magníficos currículums completísimos que, como sempre, prepara o personal do Consello, co cal non o vou repetir, só facer fincapé nun par de facetas. Comezaremos, digamos, nesta primeira sesión trazando un perfil pois o máis amplo posible, o máis completo posible, de Xela Arias e de Luisa Villalta, de Luisa Villalta e Xela Arias, un perfil intelectual, un perfil artístico, tamén un perfil no programa pompolítico, quizáis preferiría o termo ideolóxico, en todo caso xa nos entendemos, e a partir de aí iremos explorando ao longo do día outras facetas, a posición das mulleres no campo cultural galego nas décadas dos 80 e dos 90, bueno, un pouco toda a cuestión do corpo, da topografía, da digamos, conceptualización do xénero que fixeron estas poetas, que viviron estas poetas, teremos intensas sesións interartísticas, como xa se dixo. Acompáñame na mesa, polo tanto, Chus Nogueira, miña compañera de departamento, que empezará a falar ela en primeiro lugar, correspondelle pois, ese desafío de quentar motores, de quentar o ambiente. Chus, profesora da USC, como sabedes casi todos os que estades aquí, ten centrado a súa atención investigadora en dous territorios tan distintos, iso é moi bo porque crea músculo intelectual, como son Cunqueiro e a poesía de autoría femenina, con especial atención ás cuestións de xénero. Eu quero salientar unha faceta coa que me identifico moito con ela, que é a súa dedicación á crítica literaria dende hai moitísimos anos, sin desmaio, digo porque é unha faceta que ten un custo, ás veces personal, e que, bueno, que creo que ás veces non se agradece todo suficiente, e a súa presenza, pois non sei xa desde hai cantos anos, no, como colaboradora semanal no programa do Diario Cultural da Radio Galega, que, bueno, é unha experiencia vital importante. Tiven antes que a ela e gardo moi bons recordos e aprendín ali con esa audiencia invisible que tes do outro lado, pois, moitas cousas. E despois, pois, Pepe Cácamo, que xa avisei que iba a ser implacable co tempo, por si non se quedaba claro. Pepe, claro, é poeta sobre todo, para min, e supoño que están aquí, pero a súa inquietude artística pois, levou a explorar outros terreos, a narrativa, mesmo o teatro ou a creación pois, dramática, chámenlle como queiran. Importante o seu labor como estudoso, como crítico da poesía galega, nomeadamente a da segunda parte do século XX, autor dunha especialísima e singular autobiografía que eu creo que marca un punto de inflexión nese xénero na nosa cultura, e, pois, quizáis a súa presenza, alén de todo o que acabo de dicir, está aínda máis justificada pola súa vertente de creador interartístico, digámoslo así, xa que estamos con esta especie de cliché, que a Pepe, pues, non sei, creo que non vamos ter ocasión de velos, pero os seus poemas obxecto pois son toda unha experiencia artística fascinante, creo que menos coñecida do que merecen. Espero que algún día teñamos ocasión de partillala de forma máis doada, máis fluida. Sen máis, deixolle xa con María Xesús Nogueira. Por suposto, despois das dúas intervencións, teremos un coloquio no que están convidados a participar. Ben, bos días. En primeiro lugar, eu sumo meu agradecemento tanto ao Consello da Cultura Galega como a Ana Romaní e Arturo Casas, coordinadores desta xornada tan oportuna e tan necesaria.
Aparte de implacable, procuraréis serlo, acostumo ser bastante guiada en estas cousas, como se me encargou facer unha panorámica, a palabra non me gusta moito, diría un perfil da figura e das moitas facetas de Xela Arias, escollín para iso un rótulo que quizáis vos resulte coñecido, cuestionar a orde das cousas, quedade sobre todo con esta primeira parte máis interesante que o subtítulo, que procede dunha entrevista que lle fixera no ano 2003 Ana Romaní a Xela Arias, no momento no que estaba a presentar o que foi o seu derradeiro libro, Intempériome, e na que explicaba a poesía debe indagar e cuestionar a orde das cousas, senón, para que é? Se a poesía o que nos vai servir é para dulcificar o que xa está, ou para cantar as posibles excelencias do que xa está, non sirve para nada. Ben, nesta declaración traio agora aquí, porque creo que, efectivamente, a indagación, por un lado, e o cuestionamento, por outro, son dous piares fundamentais en todo o legado non exclusivamente literario de Xela Arias. E insisto neste aparte, non exclusivamente literario, porque esa é unha idea na que me gustaría insistir aquí. Xela Arias desenvolveu un intensísimo e diverso traballo cultural nun sentido amplo da palabra, que a tracexan como unha muller do seu tempo, enténdaseme, unha muller que estivo movida, que estivo mobilizada, que estivo preocupada polos debates do seu tempo, polas tensións, que participou das claves, dos códigos, das linguaxes do seu tempo e que tomou partido en moitas ocasións por unhas posturas ou por outras. Ben, iso a pesar de que Xela Arias amosase moitas veces ou lamentase unha certa soidade xeracional, pero ese é outro cantar do que despois podemos falar un pouco máis. Ben, gustaríame, antes de comezar a ler, a propósito desa muller partícipe das claves do seu tempo, un pequeno fragmento, unhas declaracións súas autopoéticas do ano 1988, que creo que resumen de maneira enxeñosa esta cuestión. Porque me interesa o tempo no que vivo, de Johannesburgo a Sarria, pasando por un portal da miña rúa, onde os adolescentes se reúnen nun mar de xiringuillas e adoquins. Ben, permítaseme que encadre algunha das caras, das moitas facetas de Xela Arias, pois nunhas liñas moi delgadas de tipo biográfico que talvez nos axuden a situálas mellor e a comprendelas mellor. Ben, Xela Arias viviu, naceu, como é sabido, no ano 1962 e residiu en Vigo desde o ano 1969. As súas actividades culturais hai que entendelas, polo tanto, hai que vinculalas ás dinámicas que se estaban vivir nesta cidade, en Vigo, nun momento de efervescencia que foi descrito, parcialmente descrito, tal vez, nalgún caso, deformadamente descrito, pero hai que contextualizalas aí. De igual maneira que hai que contextualizalas nun marco máis amplo no proceso de restauración cultural que estaba vivindo Galicia no período democrático. Cando Xela Arias cursaba o antigo COU para as máis novas e os máis novos, segundo de BAC, acordou, decidiu abandonar os seus estudos e iniciar unha formación autodidacta que ela sempre exhibiu con orgullo, como demostra este comentario que fixo no ano 1988. Hai 10 anos elixín a rúa antes que as aulas, e o que hoxe son é un produto diso.
Curiosamente, este comentario facíao en Madrid, na Universidade Complutense, no marco dunha xornada que fora convidada, na que opinaba sobre moitas cousas a respecto da cultura galega. Unha delas era o debate normativo tan vixente naqueles anos, a súa postura a respecto de acatar ou non a normativa oficial, e aí aclaraba algo que hoxe nos resulta gracioso e que a historia se encargou de corrixir. Eu opino que, pero eu non son filóloga, eu que non son filóloga, opino isto. En 1980 vinculouse a empresa Edicións Xerais de Galicia, nun momento que se estaba poñendo as primeiras pedras do que foi o tecido editorial galego. E ali desenvolveu durante máis dunha década un traballo de corrección, de traballo administrativo, de coordinación de coleccións. Aquí tamén me gustaría resaltar unha cuestión que creo que diferencia Xela Arias de outras figuras femininas, sobre todo un pouquiño anteriores a ela. Xela non desenvolveu un traballo en calidade de voluntariado, de colaboración para un editorial, senón que mantivo un vínculo profesional, formou parte dun cadro de persoal, mantivo un vínculo profesional co mundo do libro. E creo que isto é un trazo, tamén é verdade, que moi do seu tempo, dun tempo que comezaba a perfilarse, pero que a diferencia. Tamén, a comezos dos anos da década dos 80, do pasado século, sempre esquezo engadir esta apostila, non do pasado século, supoño que o esquecerei máis veces, comeza a publicar textos poéticos. E comeza a publicalos pois, naqueles soportes que existían, que había, e que foron fundamentais para a difusión do xénero nos anos 80, que foron as revistas, que foron os fanzins, que foron pois, moitas veces case as follas boandeiras, editadas como se podía, e así publicou en Catarsis, publicou en Dorna, en Tintimán, en Neboeira, máis adiante na Festa da Palabra Silenciada, e tamén en Faro de Vigo, en Diario de Noticias, do Porto, ou na Nosa Terra, no semanario A Nosa Terra. E comezou, ademais, nesta época, a se deixar oír en foros poéticos. O máis emblemático deles, o Festival da Poesía no Condado, que Xela foi colaboradora asidua, pero tamén recitais varios e convocados por motivos ben diversos. Moitos deles, e tamén quero insistir nisto, estábase poñendo a palabra poética ao servizo dunha determinada causa ou dunha determinada reivindicación. Foi o caso dos recitais celebrados contra a entrada de España na OTAN, no ano 82. Máis adiante, Xela colaboraría tamén intensamente con Burla Negra, contra a xestión da catástrofe do Prestige ou contra a invasión de Irak. Eu quero insistir nesta dimensión pública comprometida da súa voz, que demostra unha vez máis como tomou partido nos debates do seu tempo, como se implicou na normalización cultural do país. Xela participou en programas organizados pola Xunta de Galicia que poñían en contacto escritores con o alumnado, e mostrou algunhas actitudes, e isto tamén me gustaría resaltalo, que eu creo que achegan as escritoras que a seguiron. Dous fragmentos que vou reproducir aquí, pois eu creo que nos recordan frases ou actitudes que foron bandeira logo nos anos 90. Mirade, hai que rebelarse contra a concepción do libro como un cadáver morto no anaquel. Xa cando facía recitais, loitaba contra iso. Curiosamente, Xela Arias fixo moitos máis recitais despois de 1990, pero isto recórdanos esa idea de sacar a poesía, sacar os poetas da Torre de Marfil, leválos aos lugares onde está a xente, que tanto se repetiron na década dos 90, do pasado século. Ou esta outra declaración, cando estaba a presentar as exposicións de fotografía de Xulio Gil, e de texto que deron lugar ao seu libro Tigres como cabalos. A idea de colgar poemas nunha parede é suxerente e positiva. Hai que deixar que a poesía saia á rúa
quitala do sillón do lector. Ben, nos anos 80, tamén do pasado século, iniciou outra actividade que habería de manter de maneira constante ao longo da súa vida, que foi a traducción. Unha actividade na que ela tamén foi pioneira, ben de maneira individual, ben en colaboración con outras persoas, pois traduciu voces moi, moi diversas, Xorxe Amado, Castelo Branco, Rodari, Fernández Flórez, Cooper, Joyce. As súas traducións foron recoñecidas, foron premiadas, pero o que me gustaría resaltar de aquí é que, igual que en moitas outras facetas, a dedicación de Xela Arias á traducción non foi ocasional, non foi anecdótica, senón que se achegou bastante, con todas as reservas e a prudencia con que hai que dicir isto se falamos da traducción dos anos 80, o que sería a traducción entendida dunha maneira profesional. A traducción estaba deixando de ser en Galicia un exercicio de estilo e Xela Arias quixo tamén participar deste proceso. Para ir completando esta panorámica, queríame referir a outro diálogo, outra ponte que estableceu, neste caso, coa linguaxe musical, esta igual máis anecdótica. Foi entre o ano 1987-89, cando colaborou coa banda viguesa Desertores, escribindo en castelán as letras do seu disco, do que sería o seu disco, El Desertor, de 1900, publicado no ano 1991. Coa banda preparou un espectáculo para o Festival da Poesía no Condado. Non sería a única vez na que Xela Arias se interesou por este diálogo coa música. De feito, cando estaba a preparar as presentacións de Intempériome, estaba a preparar tamén un espectáculo poético-musical, Vencerse, cousa de se tratar, con Fernando Abreu. Ocorreu que, infelizmente, a morte adiantouse. O último marcador cronolóxico que quería salientar deste brevísimo percorrido por unha biografía que, por unha banda, é do seu tempo, pero por outra é bastante singular, é o ano 1991. No ano 1991, aquela moza que dicía con orgullo, eu opino isto, aínda que non son filóloga, retomou os seus estudos, cursou Filoloxía Hispánica na Universidade de Vigo, posteriormente aquela subsección de galego-portugués, e iniciou unha nova dedicación que desembocaría no que foi a súa derradeira profesión, profesora de ensino secundario, un oficio que la exerceu en varios institutos e que desempeñou, segundo os testemunhos que temos, con entusiasmo e con paixón. E deixo para o final o que foi, pois, posiblemente, a faceta máis coñecida, máis recoñecida, que é a de poeta. Digo poeta e non escritora en xeral porque a poesía foi o xénero que cultivou con máis intensidade. Xéneros como a narrativa, pois, foron máis anecdóticos na súa traxectoria. Xela Arias publicou numerosos textos en revistas, como xa dixen, en volumes colectivos diversos, e publicou en editoriais canónicas, en editoriais ao uso, como tamén creo que é sabido, 4 volumes: Denuncia do Equilibrio, no ano 1986, Tigres coma cabalos, no 1990, Darío a Diario, no 1996, e Intempériome, en 2003. Antes, bueno, aparte diso, temos noticia de algúns libros non publicados ou tal vez non natos. É o caso de Lilis en Pistolas, que fora presentado ao certame, ao Premio Esquío, sen fortuna, e que a autora decidiu non publicar. E tal vez Maldito Lindo, un libro no que, segundo informa Valentín Arias, estaba a traballar a altura de 1988, e que ela debeu desestimar e continuar co proxecto. Antes falaba da orfandade xeracional que sempre lamentou Xela Arias. E isto entronca con unha cuestión que creo que compre poñer tamén enriba da mesa,
que a difícil ubicación, a dificultade que sempre tivo ubicar a Xela Arias na cartografía da poesía das últimas décadas. En isto creo que tiveron que ver, por unha banda, a rixidez e a escasa operatividade das clasificacións que sempre se manexaron das operantes, baseadas case sempre en criterios cronolóxicos, en décadas, en xeracións, e creo que tamén tivo que ver a menor visibilidade que, desde logo, de maneira clara, até comezos ou ben entrada a década dos 90, tiveron as voces femininas na literatura galega, e que neste caso pues, debeu provocar unha dobre marxinalidade, unha dobre marxinación. Interésame reproducir aquí unhas declaracións, pertencen a unha intervención súa do ano 1991, na que publiquei o meu primeiro libro no ano 1996, cando había quen coidaba estar nunha doce idade de ouro da poesía galega. Abóndanme os dedos das mans para citar os nomes das que, entre todas, eran mulleres novas publicando naquel momento. E hoxe sobranme os dunha man para contar as que sobreviviron daquilo. Altura de 1991, se la tiña unha opinión clara da súa orfandade, da súa soidade, na xeración na que cronolóxicamente talvez debía encadrarse. A poesía de Xela Arias eu creo que non pode entenderse sen dúas liñas de forza, ¿no? Por unha banda, a renovación dos discursos poéticos que se viña producindo na literatura galega desde 1975-76, comezos da década dos 80, e cos que ela era tremendamente crítica. Ela consideraba os deficientes, reparade nestas declaracións do ano 88. A maior parte da poesía que se escribe en Galicia, neste período, é maiormente reaccionaria. Reaccionaria por conformista. É unha mágoa non poder reparar un pouco máis, ler máis este texto, porque a visión que dá da xeración que lle corresponde é tremendamente crítica. A outra liña de forza pois, son os discursos do feminismo que se estaban conformando neste momento, e cos que Xela creo que sempre tivo unha relación un tanto contradictoria. Ela moitas veces manifestou o seu desacordo coa idea da existencia dunha literatura feminina diferenciada. Ela mostrou a súa desafección por calquera tipo de etiquetas. Talvez este texto permita clarexar un pouco a cuestión. Permítome a falacia de escribir sendo muller e practicando a idea de que isto non conleva diferencia ninguna coa posibilidade de que eu fose un home, a falacia. O meu compromiso está en escribir desde min, e eu son muller, miope e galega. É un texto do ano, como ven, 91. Non, en calquera caso, e para ir centrando un poquinho a cuestión, encamiñando a miña intervención cara ao final, as claves da súa poesía creo que hai que buscalas, por unha banda, nesa constante indagación, nese constante cuestionamento aos que antes me referín. Hai que buscalas tamén nunha desintegración, nunha fragmentación, nunha desestabilización moderna, posmoderna, se queren do suxeito, nunha distorsión da linguaxe, nunha tensión progresiva que leva o poema sempre aos extremos. Nunha vontade de renovación dos repertorios temáticos, a luz, cando menos, de novas escenografías e actitudes urbanas e tamén dos novos discursos de xénero. O seu primeiro libro, Denuncia do Equilibrio, do ano 86, foi publicado na desaparecida colección Vento Branco de Xerais. É unha fermosa edición ilustrada, deseñada polo pintor Xosé Guillermo, como podedes apreciar, a pesar da mala calidade da fotografía. Responsabilidade miña, por outra banda. O libro aparece dobrada a primeira metade da década dos 80, desa década que tivera a intertextualidade, o culturalismo, o clasicismo temático como tendencias
dominantes, desde logo canonizadas, xelarias afástase destas tendencias neste libro, enmascarando algunha delas, como é, por exemplo, o diálogo intertextual con algúns autores, que ela enmascara o no collage, máis que no procedemento canónico da cita. En denuncia do equilibrio presenta un suxeito fragmentado, desdoblado, inestable, en constante movimento, un movimento por veces paradoxal, contradictorio, a través dun escenario urbano. Un suxeito caracterizado por unha relación cun ti de amor, odio, encontro, ausencia, agarda, e tamén por un cuestionamento de si propio. El quen somos nós escribindo, bebendo, para non suicidármonos. A linguaxe xa deste este primeiro libro tensase, distorsionase a sintaxe, énchese de singulares usos pronominais en adiante tan característicos da súa retórica. Os meus regresos desexístense, sentíndome tan ben. Neoloxismos, xogos fónicos e, sobre todo, unha particular simboloxía de cuño propio que comeza a aparecer xa neste primeiro libro, caracterizada por unha banda pola animalidade e por outra banda pola forza, polo movimento, ás veces mesmo pola violencia, pola furia. Peixes, lubinas, caranguexos, cabalos alaranxados, anduriñas, o volcán que arela, o vento. Hai neste libro tamén unha representación do corpo innovadora, afastada de tópicos herdados, e que anticipa algunhas escrituras do corpo que aparecerían logo nos anos 90. E, por suposto, hai unha dimensión social, ética, tal vez sexa máis acertado dicilo, patente nesa denuncia de falsas ordes, de falsos e aparentes equilibrios. Con Tigres como cabalos, o seu segundo libro, Buxela inaugura unha traxectoria pouco transitada na tradición literaria galega e, ademais, arrombada case sempre ás marxes do canon. Refírome ao diálogo entre a fotografía, neste caso, da autoría de Xulio Gil, e o texto da súa autoría. Insisto, diálogo entre fotografía e texto, non fotografía ornamental. No, a pesar de que Xela Arias e Xulio Gil asinasen unha nota introductoria na que explicaban que non se trataba de pés de foto nin ilustracións ao texto, se tal a historia, o certo é que o libro que exhibía moitas imaxes da propia escritora, a propia autora, foi modelo deste libro, e exhibiu o seu corpo espido nel. O certo é que, a pesar desta aclaración case a xeito de previr futuras lecturas, o libro foi obxecto de interpretacións malentendidas, de incomprensións, mesmo de algunha que outra lectura morbosa, da que a autora tamén se lamentou en varias ocasións. O corpo acada un lugar central neste libro, manifestase nas imaxes, apóyase nas imaxes, pero tamén en termos que denotan anatomía, movemento, nunha abundancia tamén neste libro de pronomes. É un libro de unha extrema sensualidade, tamén de algunha animalidade, en ocasións violenta, e as imaxes desempeñan igualmente unha función central. E tan só quero recordar aquela que se reflicte no título do libro, Tigres coma cabalos abrasados, coma cabelos escuadras en rebelión renxidos, imaxe poderosísima por outra banda. O libro reitera, continúa, ese extrañamento do código, da linguaxe, provocada por unha sintaxe retorcida, por unha confusión de suxeitos, cun uso do xénero gramatical moitas veces desconcertante, e que reflicten unha idea de incomunicación e de desencontro. É un libro, obviamente, transgresor, nun sentido amplo, o mesmo sentido amplo que utilizaba para a denuncia de equilibrio, un libro tamén social, tamén, en certa medida, ético.
O seguinte libro Darío a diario, título eufónico, título xoguetón, pois foi un libro moitas veces esquecido pola crítica, e curioso que no artigo hoxendía quizás máis extenso sobre a poesía de Xela Arias, un artigo de Expósito do ano 2005, este libro obviase, non simplemente se menciona, pero non se estuda, como se formase parte doutra cousa diferente. Bueno, o diferente aquí é a situación comunicativa que se establece co suxeito, neste caso o seu fillo, é que condiciona todo o libro, condiciona a linguaxe, condiciona as imaxes. É un libro singular na nosa tradición literaria tamén, pero non polo tema a maternidade, senón por como se aborda ese tema. Desde a cotidianidade, desde a desidealización, desde a confluencia dun ideal de protección, por un lado, e de independencia, de autonomía para ese novo ser, por outro, coido, te amo, te manteño a esperanza de aprenderche a te posuires, di nun dos versos. E tamén é singular pola visión que se ofrece da maternidade, no sentido que se afasta da bioloxía, do bioloxismo, non sangue do meu sangue, non carne da miña carne, así como dunha representación dun modelo de feminidade. Cito, algo a desmandas narracións pro ano en que nacín. Bueno, un libro fermoso pola súa imaxinería, creo que valioso polos principios éticos que sostén, así como por esa vontade que hai nel de derrubar clixés. Finalmente, en 2003, Xela publicou o libro Intempériome, o seu derradeiro poemario, e un poemario que xa desde o seu título pois anuncia unha vontade de innovación, unha vontade de ruptura, representada pois neste rótulo cunha transcategorización gramatical e cun uso singular do pronome. É un libro que presenta unha estrutura traballada, equilibrada, en tres partes, cun poema longo e dúas seccións con poemas, polo xeral, moi breves. Sorprende neste poema longo, bueno, sorprende o seu verso inicial, íspeme o idioma e sabemos suando en sida. Pero sorprende máis aínda ese suxeito feminino, marxinal, pola enfermidade, a sida, pero tamén pola etnia, tan negra por elección, negra, asombrada, fanática, africana. Ese suxeito na marxe que contrasta coas pacíficas batallas, cos fogares cheos de compromisos tan antigos, de novo o equilibrio e de novo a aparente orde detrás da que está a desorde. O libro presenta unha sintaxe velada, o adxetivo non é meu, pertence a un verso procede dun verso de Xela. Unha linguaxe especialmente fragmentada, especialmente rota, especialmente inundada de pronomes. Os textos son intempestivos, por veces violentos, nalgúnha ocasión furiosos mesmo. É un texto que procura tamén o equilibrio dos extremos, sabendo, cito, que sempre hai un gañador, anque perda. E un texto que un libro que mostra o ridículo duns, volvo a citar, tempos asépticamente tan alineados. Creo que Intempériome é o libro máis radical da autora, máis extremo, eu creo que máis vixente, máis contemporáneo. Xunto con algúns outros textos igualmente vivos, como poden ser Dignidade, Nevermore, Cadáver de Mar, textos que a autora escribiu ou leu a altura de 2002, 2003, Intempériome pecha unha traxectoria intensa, unha traxectoria extrema, no ético e no estético, e unha traxectoria, creo que, meditadamente senlleira. Moitas grazas. Hola, escoitas.
Buenos días. Muchas gracias al Consello da Cultura por convidarme a este encontro alrededor da memoria, dos traballos e dos días de dúas poetas galegas a quen quixen moito a ambas e, ademais, que considero son dous cimos da poesía do seu tempo e, tal vez, de todos os tempos. Bueno, eu non adoito aproveitar o micrófono para facer autopropaganda da miña obra, pero como Loli dixo, falou dos meus obxectos que Gamoneda chama cacharros, e eu me enorgullezo dese título, os meus cacharros, pois decía que non temos ou non tivemos oportunidade de velos menos a que nos gustaría, pois anuncio, aproveito a ocasión para anunciar que o día 16 de maio se inaugura unha exposición en Santiago na Bus Station Space, que é unha galería que, como se non me indica, Bus Station está a carón da estación de autobuses. É unha galería nova, moi bonita, moi luminosa, e tal. E esta é unha exposición de dous autores en colaboración, Baldo Ramos e eu, e ademais realmente interartística, porque presentamos 20 obxectos cada un e ao mesmo tempo 20 poemas que parte dos cales se colocarán tamén proxectados nas paredes, poemas discursivos, poemas textuais, é dicir, e logo de aí sairá un libro que está feito, que tardará un pouquinho máis en ser publicado, de diálogo dobre, é dicir, poemas e pezas en diálogo, diríamos, recíproco, ¿no? Un poema meu fala dunha peza del e un poema del fala dunha peza miña. Remato aquí a propaganda, como digo, que non adoito facer, pero me parecía que a ocasión era oportuna. O 16 de maio a inauguración. Ben, eu, ata agora, era bastante obediente cando me encargaban unha participación, unha mesa redonda ou unha conferencia. Tal vez pola certa edade que eu teño, pois en esta ocasión me relaxei algo. Creo que non só foi por razóns de idade, nin de consecuencia do xúbilo en que vivo desde que me xubilei, senón tamén porque a figura de Luisa Villalta pedíame outra cousa, pedíame falar dela fundamentalmente. É dicir, Luisa foi na miña vida e na vida de moitos e moitas de nós que a coñecimos tan importante, humanamente tan importante, a súa morte deixounos tan orfos e aínda hoxe nos deixa tan asombrados que somos. Non somos quen de entender como é posible que non estea entre nós, que fun incapaz de evitar, diríamos, a aproximación á súa imaxe viva, ¿no? A súa figura. Por tanto, o que vou facer vai ser, en primeiro lugar, un retrato subxectivo, evidentemente, de Luisa, e, en segundo lugar, unha aproximación ao seu libro, que considero, en fin, o cimo de toda a súa obra poética, que, en concreto, o libro póstumo de Luisa Villalta, ¿no? Publicado 4 meses despois do seu falecemento. Ben, eu coñecín a Luisa no ano 88. Luisa tiña daquela 31 anos. E coñecínna nun encontro literario musical na biblioteca, no salón biblioteca da casa de Pancho Pillado, en Olivega, en Oleiros, onde, con frecuencia, Pillado convocaba poetas, artistas e músicos a tertulias e encontros, en fin, en este caso claramente interartísticos. Bueno, e ali un día, unha tarde de primavera do ano 88, descubrín a Luisa Villalta e a Paulino Pereiro, o seu compañero daquela, Paulino ao piano e Luisa ao violín. A imaxe foi, desde logo, impactante. Impactante tamén pola beleza de Luisa, pola beleza que era, en fin, emanación clara da súa inteligencia, non? Pola súa elegancia, e pouco a pouco fun coñecendo, evidentemente, outros valores de Luisa, que xiraban alrededor deste núcleo central de elegancia interior e exterior. Viñache de moi adentro, da fontenla senlleira do teu centro humano, da elegante cerna simbólica do teu nome, a beleza. A beleza do teu sorriso de ollos verdes, tan claramente interiores, da mina de esmeralda. Este é un fragmento de un texto entre varios que escribín a raíz do falecemento de Luisa, que van ir, en esta primeira parte da miña intervención, trufando, diríamos, o meu discurso. Os ollos de Luisa eran verdaderamente sorprendentes polo seu profundo verdor. E, ademais, os ollos sorrían, como sorría tamén a súa boca, cun sorriso
que eu sempre considerei enigmático. Luisa era verdadeiramente enigmática. Quien a coñeceu pode refrendar esta idea. Enigma, todos temos algo de enigmáticos, ¿verdad? Pero ela, é dicir, había algo, había un enigma que ela cultivaba e que ela, en fin, utilizaba, eu creo que conscientemente. Era enigmática, provocativa, irreverente e, ademais, garimosa, que é o mellor de todo isto, claro. E eu creo que no fondo desa posición enigmática e provocativa había un fondo, un pouso de timidez. O aceno pícaro o sorriso, certa mirada de esguello que non consigo nin quero esquecer, claro, de cando evoco a imaxe física de Luisa, cando lembro a Luisa, estou lembrando unha mirada de esguello que tiña, que traía esa carga de ironía e de irreverencia e de provocación. E un riso de Luisa, un riso monosilábico, un estralo sarcástico, que moitas veces, con frecuencia, se resolvía en gargallada aberta, porque Luisa tiña un sentido do humor moi contagioso. Era algareira, locuaz e polemista, moi polemista. Nas xuntanzas da equipa directiva da Asociación de Escritores en Lingua Galega, ou nas do Foro da Cultura Galega, xogaba a sentirse desatendida ou preterida como única voz de muller. Sei que había, lógicamente, un fondo ideolóxico en esta reivindicación, pero ela sabía que, en concreto, en estas xuntanzas, non era preterida nin desatendida, entre outras cosas, porque boa era Luisa para quedar desatendida. Impúñase con enerxía si en algún momento notaba esa desatención. En definitiva, era un truco de Luisa, digo eu, que é a mesma ría usado para non perder comba, para evitar a cesión do extremo seu da corda. Pero sabía afrouxar esa corda e coñecía moi ben as normas da arte da conversa, o necesario equilibrio da interlocución. Desde o día que coñecín a Luisa en Oleiros, aquel día do ano 88, a nosa amizade foi frecuente, constante, firme e intensa. Lembrando agora aqueles anos, sorpréndome de que fosen tan poucos, porque realmente eu pude tratar a Luisa 15, 16 anos, tal vez, e para persoas de certa edade, 16 anos, 20 anos, non é nada. Coñecímonos en esa ocasión, pero logo, claro, tivemos moitísimas oportunidades de encontro, desde a poesía, actividades políticas, ambos estivemos militando unha palabra excesiva, estivemos afiliados ao Bloque, ao BNG, despois tamén estivemos naquela movida que se chamou Esquerda Nacionalista, non digo movida sin ánimo de ofensa ninguna, en Esquerda Nacionalista, estivemos na política daquela maneira, é dicir, nunca como militantes activos nin demasiado comprometidos, polo menos comprometidos no traballo diario que implica formar parte dun partido político, no activismo cultural, na Asociación de Escritores en Lingua Galega, por exemplo, na directiva da asociación arredor de Uxío Novoneira, con outras persoas, das que non cito todas, como Miguel Anxo Fernambello, secretario da asociación durante moitos anos, Carlos López Bernárdez, Paco Souto, Pilar Vázquez Cuesta. Tamén convivimos durante 2 anos no Foro da Cultura Galega, anos 2000-2001, con Ángel Huete, Manolo Rúa, Isaac Pérez Vicente, Luis Álvarez Pousa, Xan Bouzada. O Foro da Cultura Galega foi un acontecimento cultural, eu creo que moi importante, que pasou bastante desapercibido, que pretendía a reflexión desde a perspectiva dos axentes culturais alrededor da situación da cultura, das eivas, das envites, das apostas que a cultura exixía. Estivemos 2 anos traballando, congregamos a máis de 150 persoas en diversos campos da cultura, fixemos varias exposicións públicas con asistencia de moita xente, pero a nosa pretensión era que o traballo do foro tivese continuidade e tivese repercusión na vida política, na vida cultural desde a administración. Non nos fixeron caso, posiblemente mellor que non nos teñan feito caso para ver como as cousas están hoxe. Tamén nos víamos, Luisa, e eu e moita outra xente, na Carballera de San Lourenzo, na celebración do Día da Patria, o 25 de xullo, e aguardábamos por ela, evidentemente, con
con moitas ganas, pero agardábamos tamén polo gazpacho que nos traía para o xantar, un gazpacho inolvidável que facía ela mesma e que era verdadeiramente unha xoia culinaria. Tamén traía, pero xa feita, unha magnífica empanada de perillo. E a última ocasión en que estive con Luisa en encontro, así diríamos, colectivo ou masivo, foi na manifestación das maletas, na Coruña, aquela manifestación provocada polo prestixi, pola inoperancia a política do Partido Popular. De Nunca Máis, a partir, digamos, das actividades organizadas por Nunca Máis, con que, por certo, tamén coincidín con Xela en Vigo, na Constitución e despois en algunhas actividades concretas de A Burla Negra, que era a plataforma cultural de Nunca Máis. Pero o meu derradeiro encontro xa máis individual, máis persoal, foi uns días antes do seu falecemento na inauguración dunha exposición de Aurichu Pereira en Sargadelos de Santiago de Compostela. Falei con Luisa do seu novo libro, o premiado por Espiral Mayor, no xurado Miguel Anxo Fernambello, Xavier Baixeras e máis eu, sen discusión. Ela tiña dúas razóns de alegría: a satisfacción dos poemas logrados, o cimo da súa escrita, e o recoñecemento que representaba o premio, unha lectura valorativa que sitúa en concreto entre a mellor poesía de hoxe. Nos ollos transparentaba esa felicidade e o sorriso abandonaba o aceno pícaro, o esguello irónico. A beleza inteligente de Luisa Villalta, os seus ollos desa tarde leda, derradeira imaxe, recurrente foto fixa na memoria dolorida. O humor, decía antes, era unha das claves fundamentais da nosa relación de amizade e da súa personalidade, non? Luisa e eu, con moita frecuencia, xogábamos ao humor verbal, ao humor lingüístico, ao xogo de palabras, non? E tamén, como decía tamén antes, a controversia. Controversia que se resolvía, afortunadamente, sempre, ou case sempre, en xogos tamén de humor. Lembro, cando Luisa falando da súa difícil ubicación xeracional, cosa que lle pasaba tamén a Xela, a súa soidade xeracional, eu decía que Luisa era unha poeta dos 80, aínda que o seu primeiro libro fose publicado no 91. Hai unha serie de claves de estilo. Bueno, esa xeración dos 80 que Xela Arias creo que injustamente calificaba de reaccionaria, ese é un debate que tamén deberíamos facer. Porque non só porque o teña dito agora isto, lembrado agora Chus respecto a esa cita de Xela, senón porque é un tópico que teño visto repetido en anos posteriores e aínda hoxe, o carácter reaccionario ou excesivamente conservador da poesía dos 80. Bueno, eu creo que Luisa Villalta era unha poeta dos 80, pero ela non quería aceptalo, non se sentía a gusto ubicada en esta ou en outra xeración, prefería ser unha persoa axeracional, o cual evidentemente é absolutamente ilícito e en certa medida todos o somos, non? Pero eu, a xeito de brincadeira, decíalle: mira, un choco non sabe ou non quere saber que é un molusco, un molusco gasterópodo, e sin embargo, o é, porque o taxonomista así organizou a súa realidade biolóxica. Bueno, ti non queres saber que eres unha poeta dos 80, pero o eres, dígalo, quéralo ou non o queras. Bueno, complexidades do pensamento, coqueterías, fantástica frivolidade, con moita provocación herética, erótica. Contra tanta ortodoxia das que se usan desta banda e da outra do campo das ideas, ou seja, da dereita e da esquerda. Contra tanto tuzarismo, contra o imperio dos túzaros, contra a grisalla do ermo sen amor de humor. Pretendín con isto dar unha imaxe evidentemente insuficiente da figura humana, da seductora e inesquecible figura humana de Luisa Villalta e tamén da miña amizade con ela. Brevemente, porque o tempo me parece que me obriga a acelerar, quería decir algo sobre a figura intelectual, unha muller de unha enorme enerxía, forza de vontade, curiosidade intelectual insaciável, paixón creativa, compromiso coa cultura e tamén desde a perspectiva cidadá, unha muller claramente ubicada no nacionalismo, na esquerda e no feminismo.
Por otra parte, desde el punto de vista de su dedicación intelectual, en fin, a vocación interartística, no sé, un caso evidentísima, ¿no? Música, poesía, narrativa, teatro, ensayo e investigación, y además con resultados muy brillantes en todos os campos aos que se dedicou. Como poeta, ademais, practicou a escrita experimental, con algúns poemas visuais. Eu creo que teño en casa, teño que revisar, pero alguna vez vin poemas visuais dela e teño a idea de que me regalou algo. Pero, sobre todo, na última etapa da súa vida, practicou a fonopoesía, a poesía sonora. Eu escoitei a Luisa en algúns ensaios de poesía sonora e era verdadeiramente interesante o que ela facía, entre outras cosas, porque musicalmente estaba moi preparada, moi dotada. Unha das claves da súa escrita poética é esa capacidade para sintetizar, para equilibrar ou a razón, a reflexión, ás veces incluso desde a perspectiva da escrita metapoética, e a emoción baseada na experiencia humana. En definitiva, a razón emocional é a clave, ou unha das claves da súa poesía, o verso denso, fondeado no concepto, tenso en experiencia vital. Bueno, e por último, para o trazado rápido, digo, esta imaxe global da figura intelectual de Luisa, é moi interesante repasar a súa escrita xornalística, enseñosa tamén, con esa carga de ironía que usaba na vida. O seu derradeiro artigo publicado en A Nosa Terra, fala da cultura, dos culturetas e do culturismo. E acaba falando da alta cultura, da necesidade que temos de utilizar a alta cultura contra a musculatura opresora. Xogos de palabras que, en realidade, son moito máis que xogos, son cargas de profundidade crítica. E falaremos en concreto de en concreto. O Premio Espiral Mayor do ano 2003, publicado no ano 2004, 4 meses despois do falecemento de Luisa. Luisa se incorpora aquí, claramente, xa fixera en libros anteriores, en Ruido e en algún libro anterior, ao discurso, digamos, colectivo da poesía de orientación civil, crítica, política, etc. Que se recupera nos 90, e digo se recupera en relación con esa liña que esmorece nos 70, finais dos 70, e que nos 80 se interrumpe, aínda que hai cultivadores desa liña de poesía reivindicativa, civil, belixerante, ou como queramos decirle, en algunhas figuras concretas dos poetas dos 80, entre eles, por exemplo, Alfonso Pexegueiro ou Víctor Vaqueiro. Ese, digo, discurso colectivo da poesía civil que nos 90 vai a abrir espectros de estilo e rexistros de voz moi diversos, como feminismo, novas voces épicas, poesía crítica baseada na experiencia cotiá, discurso reflexivo de fondo ideolóxico. En concreto, Luisa aposta claramente, se sitúa como autora na solidaridade coa cidade dos deserdados, das vítimas, dos seres marxinais, as vítimas da historia, os habitantes da cidade. O libro, evidentemente, a cidade referencial, o referente desta cidade é a Coruña, onde ela vivía, pero, claro, Luisa consegue trascender esa ubicación, esto, espazo-temporal, para referirse, para conseguir, perdón, un significado universal. A cidade é aquí un ser, un ente de alcance universal. Por moito que os barrios, os lugares, aparecen referidos cos seus nomes concretos, en concreto, que, por outra parte, o término é o título, é un título bisémico. Luisa xoga con este concepto de concreción, que no libro se vai vendo. Hai un proceso claro de concreción desde un limiar, diríamos, máis xeral, cara a unha concreción, un proceso de concreción. Pero, ademais, o concreto é o material de construcción, non sei se é exactamente o mesmo que o formigón. Creo que sí, debe ser algo así. Hai unha cita inicial no libro. Hai unha cita inicial que creo que fai referencia a isto.
Sí. End of the road construction, la cantidad. Sí, la cantidad de agua en la mistura media en libras comparada con la cantidad de cemento denomina ese ratio de agua a cemento. Cuanto más baixa la ratio, etcétera. Bueno, es formigón en definitiva. Bien, digo que este proceso de concreción que constituye una de las líneas estructurales del libro va nos llevando cara a propia autora, cara al propio eu, cara a singularidad existencial de la propia autora. O meu nome, di a poeta, o meu nome é o da Cidade Alta. De ahí ven o título de esta intervención miña, que también pretende ser polisémica, Alta Cidade de Luisa. Luisa, no libro, procura, consegue, desde luego, aproximarse a claves existenciais da cidade. A cidade é fémia parideira, a cidade ten figura e significado claramente antropomórfico. A cidade abre as costuras, perdón, a cidade abre as costuras do monte disposta a parir, de pé como as matronas antigas, aínda que teña que retorcerse de sombra. A cidade tamén reflicte no espello en diálogo humano coa propia autora. Nun poema moi denso e moi interesante, que non vou ler agora, tiña previsto, pero non quero alongar demasiado a miña intervención, titulado Espello. Se tedes o libro e tedes interés en repasar este poema, está na página 31 a 32. Poema que me parece clave para a comprensión e para a valoración do libro completo. En este poema hai un verso que di, un par de versos que din: mírame, mírate, mírame en ti e escólleme para soñarte. A cidade no espello é a propia poeta, é a propia Luisa Villalta. A cidade de máis vixía, estes poemas, varios poemas dedicados a esta faceta, diríamos, a cidade vixiante, lembran aqueles poemas de Romanita de Pedra do telescopio, un grande telescopio nos vixía, decía Celso Emilio Ferreiro, ¿no? E o ollo que vixía e que esculca e que controla é o ollo, un ollo sonoro, en definitiva, o faro, non? A Torre de Hércules. Luisa ofrecenos unha visión fantasmal, monstruosa, da cidade. Hai un posicionamento ambiguo, creo que conscientemente ambiguo, o dobre de atracción e repulsión, non? De amor pola cidade e medo, incluso repulsión por certos aspectos que teñen que ver coa deshumanización que a gran cidade produce. E tamén é a cidade das cloacas, dos vertedoiros, dos abismos. É tamén a cidade babélica dos inmigrantes. A torre de Babel medra por abaixo e para dentro. E ninguén son eu aquí, tan no meu sitio. Os nomes da cidade somos nós, di Luisa. Os nomes somos nós. Os castros, Labañou, Perureiro, Monelos. E de Monelos di esquecemento lama do río de Monelos, trascendendo, por tanto, a referencia concreta cara ao mito do río do esquecemento. Non? A consubstanciación da poeta coa cidade atinxe mesmo niveis de compenetración física. Eu son a propia túnica que me veste e o camiño que se adentra na cidade mental, perdón, na cidade mental detida en min. Un tema curioso, ¿no? un motivo reincidente do libro, digo curioso para os que somos visitantes da cidade e non habitantes, e que non deixamos de sorprendernos coa extraña arquitectura de ventos que circula pola cidade. De repente, nunha rúa, o vento ven deste lado, a seguinte, do outro lado. Nesta rúa non hai vento, na outra sí. E pode cambiar a temperatura da cidade da Coruña, 4 graus, dependendo en que lugar te sitúes. Pois era habitante da Coruña, evidentemente, coñece moi ben estes ventos. E o vento é un subtema permanente no libro. É curiosa tamén a reiterada, por lo menos en 3 poemas, presenza do tema da morte propia. Eu non creo na premonición, evidentemente, nin me interesa nada a perspectiva esotérica de ninguna esfera da cultura. Pero simplemente resisto esta curiosidade, verdade? É certo que se Luisa non tivese falecido, pois non repararíamos en este tema, en este asunto, pero unha vez que Luisa faleceu, cando un se achega á leitura do poema, dos poemas e vemos que a morte propia aparece como unha certa reiteración, pois simplemente sorprende. Di, son extraña como se tivese de morrer na primeira xuventude,
que deixou tan intactas as paixóns. O libro, evidentemente, como é habitual na poesía de Luisa, está construído de unha fonda densidade discursiva e conceptual, pero esa densidade discursiva e conceptual que quizá nos libros anteriores en ruido provoca certa distancia no lector, provoca certa, en fin, é excesiva esa densidade por momentos, non? Aquí, en cambio, resulta atemperada polo uso do ton visionario, mesmo incluso polo uso de certo ton coloquial nalgúns momentos. Xoga Luisa aquí, equilibra Luisa aquí o concepto coa visión, o posible exceso de reflexividade, desvíos, diríamos, da lingua poética abeirados, e chamolle desvíos. Hai quen é entusiasta destes desvíos, cara a reflexividade casi ensaística, verdade, abeiranse con frecuencia a dicción explicativa. E é algo que, bueno, tal vez pola miña persoal formación poética, algo que non me gusta, verdade? É dicir, que o poema acabe atinxindo, acabe achegándose á lingua do ensayo ou que se manifeste por vía de linguaxe, de sintaxe explicativa. Pero digo, Luisa evita isto mediante o uso desta perspectiva visionaria, irracionalista, e coa óptica da visión expresionista. Tamén, evidentemente, coa brincadeira do xogo verbal e das aliteracións, como aquí, déixame un beixo de brisa sobre a chaga abrasada. Dobre sentido, referencias culturais, Luisa, evidentemente, é unha poeta culturalista, Luisa, evidentemente, unha poeta culta, onde Lugris sementaba a súa dignidade atroz, aínda lembranza mural, e aínda así vagamunda polos bares da tarde. Ironía, o vento cheira a cadáver, a vítima diaria da harmonía universal. Gústame tamén moito este libro, os momentos que son bastantes de poesía oratoria, verdad, de discurso de longo alento, de discurso aberto e casi sinfónico, discurso dilatado. Toda a miña xerazón a vano de cristal, cansada como a min no cansazo do pai cego, no cansazo do avó en silencio e da nai rota de recoser as coplas aprendidas na saia da avoa. O libro pechase co poema da Cidade Alta, que é, en fin, unha especie de síntese ou de recolleita dos temas dispersos ao longo do volume. É unha declaración final tamén de identidade. É Luisa Cidade, a historia familiar, un resumo autobiográfico, nacindi en frente de min mesma. O espazo-tempo da cidade é o corpo-biografía de Luisa. En este poema está tamén o pasado colectivo, a violencia, a emigración, o vento, o mozo vento grande que trae cartas de América. O vento das rúas de Coruña non é só este fenómeno atmosférico que nos desacouga ou nos sorprende. É tamén, en fin, ten tamén ese valor simbólico, o mozo vento grande que trae cartas de América. Colectivos laborais de diversa entidade, construtores, campesiños, lavandeiras. O libro de Luisa, en concreto, é un libro de clara vocación épica, non? A marxinalidade, o mundo da prostitución, os ámbitos degradados. E, finalmente, remata cuns versos esperanzados, de esperanza política. Coñecín ventos suaves que nunca máis se daban detido. Outra vez sempre o vento dos ventos rodeando este ponto no mundo. Cabeza, garda, chave, forza e antemural do reino renacido. Estou en tempo ainda? Dous minutos para lervos, sí, para rematar. Remato-vos coa leitura dun poema meu referido a Luisa. No mes de agosto, 3 de agosto de 2013, soñei con Luisa. Últimamente os poemas, os soños que me avalan ao despertar con intensidade, convirtos en poemas, que van formar parte dun libro que sairá, espero, ao longo deste ano. Entón, este é un dos poemas
producidos, digo, por un curioso soño que tive en agosto con Luisa Villalta, y con la lectura do poema concluo. Brincan as crianzas asombrosas por enriba das pedras da desfeita descomunal, altísima ruína do mundo. Luisa empurra o coche do seu neno que acaba de nacer oculto. Que foi de ti no tempo que non che coñecemos? Desde outubro, contesta, e son os mesmos ollos de estrela verde. O seu enigma agora un pouso cínico de cruel sabiduría, orgullo de saberse escolleita na poboación da sombra. Espida branca, ficouse en peitos e ten un corpo atlético que non era seu. Ela dime, non sabes que alegría vivir sempre en París, sempre, sen límites.